O que se fixo co Centro Integral de Atención a Persoas Sin Fogar foi moi doloroso. Mostra que non teñen ninguna sensibilidade nin interese nos dereitos das persoas máis vulnerables. Podía ser un proxecto de referencia en Santiago. Houve un claro retroceso nos últimos anos e as políticas sociais forman parte do noso ADN, do ADN de Compostela Aberta, e queda tanto por facer. A conciliación ten que estar no centro do noso programa. O plan de canguraxe é básico. Hai moitísimas familias en Compostela que teñen que acudir á vía privada para buscar solucións porque o Concello non ofrece ningunha saída. Impulsar unha renda de garantía infantil permitiría aos nenos e ás nenas participar en igualdade de condicións. Impulsar unha oficina de vida independente daría acceso a un proxecto de vida ás persoas con diversidade funcional ou achegar o xantar na casa aos nosos maiores. Os cuidados importan, os cuidados das nosas crianzas, das nosas familias, dos maiores e mesmo os cuidados de quen nos coida. Imos facelo, por iso estamos aquí, polo que importa.